Bueno, pois hoxe tivemos unha asamblea da Asociación de Produtores de Pataca que, bueno, decide iniciar outra vez as manifestacións ou protestas porque, sobre todo, incidindo no precio do gasoil agrícola, que volve estar a precios desorbitados e que moitas explotacións pois estánse vendo algunha hasta con a boca a peche por culpa desta subida dos combustibles, co cual se tomou un acordo en falar cas outras organizacións que no seu momento fixemos conxuntamente a tractorada bueno, pois o día 30 faremos unha manifestación na subdelegación do Goberno de Ourense. Esperemos que, bueno, pois o resto das organizacións se nos queren apoiar e vir connosco, pois así se tomou. A Consellería, sí que é verdad que a través da Mesa da Limia nos podemos decir que se está traballando ben, non? Que se están facendo cousiñas e sí que o Conselleiro incidiu en que faría unha gran aposta dentro do Consello Regulador, non? É o único ente que sirve para promocionar a pataca, co cual, bueno, tamén eu lle pedín agora mesmo aos agricultores que había na sala que hai que inscribirse nese ente, os que non están, e que temos que loitar por a promoción da pataca da Limia pasa porque sea a través do Consello Regulador. Si hai ese compromiso por parte da Consellería, co cual eu creo que é importante, non? A parte de outras actuacións que virán despois co regadío, o regadío non só vai ser o regadío, senón que eu creo que tamén vai marcar un antes e un despois nesta comarca. Os outros aspectos que trasladamos á subdelegación de goberno recibíronnos, pasámoslos e, lóxicamente, o subdelegado eu creo que non ten neste caso a potestad de tomar a decisión, dixo que os trasladaba e, bueno, desde entonces non temos contestación e isto, bueno, pois chega a unha situación que as 57, un 58 co desconto. E fai un ano 86 ou así, duplica o precio. Inverno, a colza ou algún estropicio en algunha zona onde a pedra a semana pasada pues, afectou algo, pero, bueno, xa vai haber outros custos tamén a hora de meter a cosechadora, que non vai a cobrar o que viña cobrando habitualmente. E, bueno, eu creo que a situación é preocupante, as colleitas están aí, as patatas están sembradas, esta chuvia veunos de maravilla, na situación que estábamos, bueno, pois agora agardar e a loitar neste caso porque atendan as reivindicacións.